Pois nesta mañá de xoves estamos mirando todos para o ceo. Agora chove. Dime tú, Galicia, que non vai chover o sábado. Non sei se os organizadores de Culler Ciencia, nese clube de ciencia do Colexio Ría do Burgo, e o concello que está detrás, levaron os ovos a Santa Clara que antes se levaban, ou non. Hoxe temos a Vicente Muñoz, responsable do proxecto audiovisual do Colexio Ría do Burgo, e a Roberto Garea. Bueno, pois esa voz en off, decía eu, esa presencia sempre a nivel técnico que está detrás, pois, de toda esa aparataxe que dominan os nenos e nenas. Que tal os dous? Moi bo día. Moi boas, Fran. Hola, bo día, Fran. A ver, a Roberto que está aquí. Hola, Roberto. Hola, bo día. Aí está. Bo día. Bueno, fixeste dos bobos ou non? Ou eso xa non se leva? Ora é virtual, o mellor non hai que leválos, hai que enviar por o internet. O que pasa que, falando de ciencia, ovo Santa Clara, non... amigo, parece que non emparella moito. Non emparella, non? Non. Sí que é verdade que estamos pendentes deso. Evidentemente, claro, a feira cambia moito se fai un día maravilloso ou non. Pero eu coido que isto pasa venres todo, sábado xa pola mañán vai estar despexado o día. De feito, eu que estive mirando as previsións, tamén. todas, salvo nunha que daban provisión, o sea, unha cantidade de auga pola mañá, pero sempre rematando como que ás 12, que é a hora que empeza a feira. O sea que, bueno, eu creo que imos ter bo día. Ata moito sol tamén é exagerado. Sí, a verdade, eu lembro que ademais me parece que só chove un ano, non? Só chove un ano, sí. Levades 8 edicións, correcto? Este ano será a octava, sí. Que pasa esta edición deste ano? Como tendes o corpo e as sensacións? Pois mira, este ano temos, bueno, máis ou menos a dinámica é a de sempre, a de convidar centros, institucións, organismos vinculados á ciencia e investigación da comarca, pero demos unha volta, non, ao rematar o curso pasado, e queremos, bueno, esa é a intención, a ver onde nos leva o futuro. Queremos, digamos, que tirar hacia o tema colexios, institutos. É dicir, nós somos un colexio organizador, pois que mellor que enfocalo hacia eso, que a presenza de alumnado, os colexios, que somos, ao final, bueno, o que nos move, non? Nós como colexio, que os rapaces traballen e participen na feira. Quer dicir que este ano, bueno, cargamos máis a presenza de máis centros educativos. Sí, de feito, tendes o Concello, evidentemente, bueno, os vende de moitos sitios da comarca, non, da provincia. Sí, de toda a zona veñen, pois, evidente, veñen de Oleiros, veñen de Cambre, veñen de toda a contorna. Outros anos tiñamos por participar noutros tipo de proxectos, a nivel nacional viñan colexios de fora, pero, bueno, era algo moi puntual. Bueno, a nosa intención é traballar na nosa contorna e bueno, e medrar así coa nosa contorna. O que pasa é que a feira cada ano ten un interese e suscita unhas expectativas como moi grandes, non? Está a suscitar porque vexo que cada vez hai máis institucións, máis colexios tamén que piden, están interesados en participar e que se poñen en contacto con vos. Iba a decir de broma, isto se vos foi das mans, non? Eso xa pensamos hai tempo. Cando empezamos co proxecto da feira, que foi unha cousa a nivel, digamos, local, a nivel do colexio, bueno, creo que xa temos contado, e fomos a visitar o alcalde, concertamos unha cita para propoñerlle se o Concello gustaría que medrase. Bueno, e vamos un pouco, vamos a propoñer que isto non vai sair, que isto costa cartos e bueno, as cousas nunca son tan fáciles. E chegamos, pois, Óscar Lamiño, que era o xefe de estudos naquele entón, e máis eu, e dixeronnos que sí, e quedamos con unha cara de parvos, porque, e agora que facemos? Pois agora tira para diante. E bueno, e bendito día. Entón... E que bon o sitio, porque sí, eu creo que o sitio tamén tirou moito para esta proxección hacia porque arriba. Antes era no cole. Era no cole bonito, era outro enfoque, outra cousa, e tamén moi bonita. Pero claro, isto xa trascende o colexio, non? Entón, bueno, temos unha boa ubicación, a Esplanada do Burgo é un sitio fantástico. Temos unhas jaimas, nós que participamos en outras feiras, temos unhas jaimas que son moi boas e favorecen moito a, bueno,
tanto con bo tempo como con malo, porque teñen como unha especie como de galería, non? En caso de que chove, en caso de que vai sol, a xente pode deambular por ali, o sea que non nos afecta moito tampouco o mal tempo, non? E o sitio que queda no medio tamén é moi interesante. Exacto. Que parece un sitio moi diáfano en momentos da feira, que parece que non se enche, pero cando hai moita xente está moi ben. Sí, porque Non hai agobios, non? Que hubo un ano que había digamos, jaimas polo medio, pero que está casi mellor así, non? Medramos moito, fomos medrando moito, 10 jaimas cada vez, e chegamos a un punto que éramos 50 jaimas, para nós foi moito, porque non tiñamos espazo útil ali, entonces reducimos, non? Sí, había unha fila de jaimas no centro, cortaba a feira en dous, foi ano que ademais que choveu, E si lembro ademais que coincidiu. Sí. Ese ano, quero dicir, aínda que a xente podía pasear igual, non era o mesmo. Pero parece que non había esa conexión entre unha zona as dúas zonas da é como un feira. patio de colexio, onde os rapaces xogan polo centro e están as aulas. E se hai que facer algo, podedes facer aí algúns dos que participan aproveitan ese espazo por diante da súa jaima para facer algún experimento que teña que ver con máis espacio ou con algo que saia voando. Porque precisamente eso é o propósito da feira, é dicir, que os rapaces e as rapazas o alumnado expoña e saque a relucir un pouquiño, visibilice todo o que fan, non? Hai moitísimo traballo nos colexios que queda aí para, bueno, para a comunidade educativa propia dese colexio, e hai que lucir máis. Hai que enseñar máis o que se fai, porque se fan cosas moi boas. E isto é unha oportunidade que damos para que temos para que ese traballo se poida visibilizar. Temos tamén a sorte de que hai máis sitios, non? Que temos tamén falado, carai, nesta comarca, nesta zona temos 3 feiras potentes, non? O Día da Ciencia na Rúa, temos a Open Science de Cambre, estamos nós, carai, é unha sorte. É unha sorte que eso, pero tamén é por algo. Eso non pasa porque sí. Se non houbera interese científico, hai un montón de expositores. Pero estas feiras, quizáis, non sei se estades de acordo, pero contribuíron un poquinho tamén a que as institucións tamén se sensibilizaran un pouco, e dicen, caramba, aquí hai moita actividade nos centros que mellor había que apoiar máis, non? Por eso esta especie de boom que hai agora. O ano pasado, estabas ti na radio, na propia feira, e falaba José Viñas é, bueno, un dos director, entre comillas, o alma pater da Open Science, e é un divulgador de ciencia increíble, bueno, é unha persona que sabe un montón de ciencia, e aparte é profesor de instituto. El falaba que el agora está a un nivel superior, está en Santiago, levando, bueno, pois coordinando feiras de ciencia, hai como unha especie de liga, bueno, hai un montón de feiras, é un boom, non sei se é unha burbulla como se pensa do tema da IA, pero sí que hai moita feira e hai moito que expoñer, porque é certo, a xente gustalle e chama a atención, e hai moita participación das familias, porque nós facemos cousas, pero no centro, pero non podemos facelo todo, e as familias colaboran un montón con todo o que se fai no cole. Antes cando os presentaba eu falaba de Vicente, que Vicente ben coñecido da audiencia de Radio Culleredo por ese proxecto audiovisual. Tendes que vir máis, por certo, de tiro das orellas. Temos. Máis habitualmente, queres decir? Este ano estamos para que nos deixes sin recreos. Nos tendes un poquinho abandonados. Vos se está tomando sorpaso algún centro que está vindo con máis a ver, e dende aquí, pois, eu agradezo precisamente que os centros pois tamén conten con a emisora, pero eu precisamente temos a Roberto, como saben, é un dos artífices de Quack FM, e é unha persoa que respira, vive, suda, transpira todo o que acaba en ira, a radio e comunicación, e, bueno, por moitas circunstancias ten unha relación moi especial con vos, e está detrás tamén de estar ao loro, ao día de toda esa evolución técnica, e transmite esa ilusión a vos e aos rapaces, non? Porque, aparte, os rapaces do Ría do Burgo teñen montado hai unha estructura para desenvolver e darlle comunicación e visibilidade á feira tremenda. A nosos profesionais nos chama a atención. Se cadra somos presuntuosos dicindo que Radio Ría do Burgo é a nosa radio, porque é un nome moi grande, non? Pero é verdad que é un proxecto que naceu no centro, pola idea de un profesor que tiña ganas de facer algo que tiña que ver coa radio concretamente,
despois evolucionou un pouco máis ao audiovisual, pero ese proxecto de radio pois fíxonos montar un estudio no propio cole que pode ser a envexa de moitos estudios de radio por aí. Entón, a partir de aí, ese proxecto audiovisual medrou moitísimo. No primeiro ano que se fixo a feira fora foi cando eu que tiña participado na montaxe dese proxecto, lle dixen a Vicente, e por que non levamos a radio á feira, que era sacar do sitio pequeno que temos ali no centro, que está moi chulo, non tan pequeno, pero sacalo afora, non? E ese primeiro ano nos levou a participar como Jaima máis, somos un proxecto máis dentro da feira, que se chama Radio Ría do Burgo, e a partir de aí pois facemos todo o que é a realización dun programa que ten que ver coa participación de todos, levamos os rapaces ás outras jaimas e traemos a persoaxes para entrevistar, e a partir de aí eso medrou tanto que ahora xa temos un proxecto no cole que ten que ver con radio, prensa e televisión. Hai que ir eu. E televisión quere decir, pois eso, facer un streaming que o facemos agora xa ano a ano, un streaming de casi as 8 horas que dura a feira. Este ano está pensado, este ano pensado, menos a media hora de comer, que non falte nada. É como a CNN, para que se fan a vostedes, pero reflicte moi ben ese espírito informativo de estar continuamente, mentres dure o evento, sacando, é dicir, que o que non este, que teña ganas de estar. Exacto. Porque vexa o que se está a facer, ¿no? Sí, porque se vai a poder ver en directo. Sí, a través do canal de Twitch que temos no colexio, vamos a retransmitir o que poidamos da feira toda, para que non poida estar, e despois sempre facemos un resumo, incluso entrevista por entrevista, para que cada colexio saiba onde pode acudir, e que vai ser subido na semana seguinte xa ao canal de YouTube, que pode todo o mundo ver ali. E estos nenos se adaptan mellor que nós, ¿no? Que os maiores. Os nenos enseguida, bueno, a pregunta vai por os dos, que non? ben o pasan, que ben o pasan. O pasades peor os organizadores que estades como máis serios, non? Hoxe sí, porque estamos aí temos tensión, temos tensión. Que pase todo, non? E o día o sábado, bueno, seguro que algo de nervio haberá, non? Nervio témolo dende as 9 da mañá ata as 12, que estamos intentando montar toda esa que non barbaridade. Nada, supoño. Claro, temos unhas pretensións aí que Roberto, que leva a parte técnica, Roberto moi exixente. Claro. Parece que non, que o toma de broma, pero para nada. Entón queremos facer unhas conexións en directo con cada porque bueno, trae toda a xente ao estudio. Son 5 horas de centros, pam, cada 10 minutos. É moita cantidad. Entonces temos como, reporteiros en cada conexión en directo con cada institución, colexios ali na radio, no estudio. Entón, é un reto tecnolóxico bastante importante. Entonces, Roberto quere que saia moi ben. Probámoslo ano pasado, eu creo que saiu do ano pasado non temos queixa un grado de satisfacción de un 75-80%. A cara que puxo foi a sede como cando tomas vinagre, decir, el dixo que sí, pero como que prefería que aínda saliese mellor. Claro. É esta exigencia, non? Pero sabes que pasa? Que Roberto, e con moi bo criterio, céntrase nesa parte tecnolóxica de que ten que ser máis e tense que ver ben. Eu, afortunadamente, céntrome máis na parte humana, pedagóxica dos rapaces, falando en público, improvisando, creando, competencia día a día nos sorprenden claro, os rapaces. É que é unha barbaridade. Nós como profesionais que vemos desde fora, a verdade que me parece unha iniciativa que sai moi ben e o que vexa desde fora vai alucinar, simplemente. Nós estamos sacando unha canteira de nenos que eu estou chuzando sempre. Metede caña no instituto. Os nosos nenos van ao Blanco Amor. Eles teñen radio. Tenes que meter caña ali para que vos deixen usar a radio. Temos cada técnico, cada locutor que, ostras, de verdad, é maravilloso. Temos algúns que son, Fran, casi ao teu nivel. Bueno, non, espero que mellore, espero que moito mellor. No, de verdade, hai rapaces pero buenísimos. Pero eso, precisamente, aí quería chegar eu tamén, porque isto un pouco está na base de Culler Ciencia, é dicir, facilitar que o alumnado poda evolucionar, neste caso a través da tecnoloxía de comunicación, sí, pero en todo o que ten que ver coa ciencia e coa evolución, ¿no?, das tecnoloxías. Eso é un pouco o leitmotiv dunha feira que, por certo, decíamos antes, vai ter centros da comarca, moitísimos, con canto a participación contades este ano. Hai cerca de a nivel de persoas, vai haber cerca de 300 persoas como se chama? En cada jaima, entre todos, non, sumando. Despois dos 34, pois case a mitad son centros e outra mitad institución, non? Hai
creo que son 15 institucións e 15 centros. A ver, nós temos un tamaño, tampouco podemos medrar máis. Por eso digo que hai feiras máis grandes, pero nós temos ese tamaño e nos vai ben, cerca de 40... Non poñades jaimas flotantes xa na ría. Claro, no, vai nos seguinte. moi ben e eso podemos asumilo. Somos un colexio de primaria montando unha feira, cando outras, bueno, se montan xa por organizacións. Pero bueno, estamos ben acompañados, teño que dicilo. Sempre contamos coa colaboración económica e logística do Concello, e este ano co Centro de Formación e Recursos da Coruña, que tamén fai unha aportación económica importante. Entón, bueno, xa se veu na presentación que fixemos a semana pasada, podedes vela nas redes, bueno, que falamos un poquinho todo das intencións, non? E aí estamos, quer dicir, nós temos soporte por detrás, pero bueno, tamén sabemos o que podemos aspirar. Igual se nos pasamos, rompemos para un lado, vense as costuras. Entonces estamos nun tamaño moi bo que podemos manexar e nos gusta moito. Decido un poquinho o programa, decir, que recomendaríamos? Evidentemente que se pase a xente que chegue, que percorra un pouco todas esas jaimas que vai haber, porque van a estar os centros con unha mostra do que fan e dos experimentos, sobre todo, que esa é a parte máis bonita. Decías, hai tamén institucións e organismos que tamén van a expoñer o seu traballo. Exacto, temos, mira, empezamos de 12 e vamos ata as 8 da tarde. Este ano ampliamos a duración final. Por que facemos así? Bueno, porque estamos vendo unha experiencia que pola mañá, pues, como digo, antes de ir a misa a xente non interesa, entonces tiramos, e sí que costa cortar a feira. A 7 da tarde custaba cortar a feira, porque daba bo día, a xente estaba moi a gusto, hai unha temperatura moi agradable, entonces medramos polo despois. Estamos en xuño, xa temos horas de sol abondo, non hai problema. Entonces, bueno, primeiro pasará Ancoradoiro, a asociación folclórica, pues, amenizando un pouquiño, dando ese pasarrúas que abre a feira, e nada, empezaremos, abrirán as jaimas e teremos, pois si, a xente poderá visitar todas as institucións que bueno, non sei se queres que che comentemos algunha. Temos unhas clásicas, especialmente o acuario que ven este ano, que vai a ser unha cousa máis chamativa do normal, non? Porque veñen coa súa furgoneta. É unha espiniña que tiñamos clavada, vamos intentando que viñeran, e sempre era que non temos a furgoneta nova, e que non sei que non sei cuánto, non porque non quixeran, pero o sea, non podían. E este ano, exactamente, este ano veñen co seu acuario portátil. Anda, bonito. Unha chulada, sí. Sí, entón, non ocupan unha jaima, e ocupan un espacio co seu camión ou furgón grande, no que podes subir e ver os peixes. E temos institucións, pois, desde a agrupación astronómica IO, que este ano tan importante. Van a estar, claro, estarán a tope. Traerán gafas. Non se pode mirar coas gafas, está non, gafas destas de mirar. No, gafas de eclipse. Estes lentes, nada, olvídate. Lembra que hai que mercar unhas gafas de eclipse. Estaba outro día un exalumno do Conservatorio de Culleredo, Mateo Fernández, que deu unha charla sobre o eclipse no conservatorio, e traía unhas gafas desas tipo de cine, desas que levabas para o 3D, se os lembrades cando se facía cine 3D, sí. Pero claro, non son de 3D, son con unhas lentes xa especializadas, pero decía, ollo, si mirades un momento, pero claro, nada, segundos. É mellor verlo pola tele, Sí, claro. Sí, cuidado. Moito cuidado. De eso falarán precisamente na asociación, non é? Sí. É dicir, levar esas mensaxes da ciencia, elevar a ciencia á xente, evitar que moitas veces con toda a información que hai en internet, e a ciencia ás veces con toda a difusión que hai non prevalece, non? Este é o papel que teñen feitas como esta. Por eso é importante que os nenos participen en eventos como este, que son os que ao final son os que... Pasou algo, Fran? Son os que levan a que está poniendo os lentes, gafas e non se ve nada. Aquí non vos vexo, é dicir, como se pudieran, por eso te digo, filtran. Pois eso, é importante que os nenos participen e que vayan metendo nas casiñas esa información e eso que les saben de boa mai, que se vai traballando nos colexios e nos clubes de ciencia, non? Hai asociacións de xogos, pero xogo científico, hai, moito colexio cos seus clubes de ciencia, con actividades que se fan nas aulas, é todo o que se fai nos coles, non? Hai cosas desde, claro, os de secundaria traen cosas moito máis. Claro, ten escoles e institutos. Claro, nos traballamos desde infantil, os de 3 anos fan cousiñas, non? E bueno,
Temos universidades tamén, non vai haber presencia sí, ven universitaria? a Facultade de Economía como se dice, empresa, sí, sempre ven, da UDC sempre ven con algo, ven a cátedra de Malxa, a Coagua, veñen algunhas máis. E algunha institución que depende deles, sí. Porque a ciencia e o ensino, maridándose tamén, van orientando un poquinho o camiño para que os rapaces e rapazas que agora están con Bosco, máis adiante vayan tendo esa vocación e vayan gañándose a vida por ese ámbito, non? Hai unha, a nivel institucional, non, dende a Consellería de Educación que se quere despertar as vocacións científicas e tecnolóxicas, non? O famoso STEM non? E entonces, bueno, sí, hai que ver porque sí que hai vocación de base, pero chega un punto, a un punto hai o teito, e ese teito que pasa aí ten que chegar ata as enxeñerías, ata toda a ciencia, biologías e todas estas cosas, todas esas carreras, non, de tipo tecnolóxico, para que, bueno, para que sigan medrando que nos fai falta, non? E deixeme tirar un poquinho para o meu lado, que seguramente esta é a única feira que tira para ciencia e audiovisual a vez. Sí, e audiovisual que tamén é un outra... forte, que moitos rapaces van a participar deso. Ao final esta feira é un reflexo do que facemos no colexio. Temos un componente moi importante de ciencia e temos un componente moi importante de audiovisual. Dentro de todo este programa, decíamos, vai haber posibilidade de disfrutar con as jaimas, con as stands que hai, pero tenedes, dentro desa programación que falamos antes, non soides retransmitir o que pasa, senón que sodes activos e como todos os anos vai haber tamén pois coloquios, vai haber unha charla, sobre todo moi orientada ao ensino, que me interesa moito, non? Sí, pasamos a mesa redonda que vai a ser, bueno, nas primeiras horas, non sei se na primeira media hora, as 12:30, creo que temos 12:30, así máis ou menos, ou 1:45, unha mesa redonda na que vamos intervir centros de Culleredo, non todos, non estamos todos, pero bueno, é unha mostra significativa dos centros de Culleredo, de infantil e de primaria e de secundaria. Bueno, pois aí falaremos da man de como nos leva o noso moderador, falaremos de ciencia aquí en Culleredo, nos colexios e será entretido. Na jaima da radio imos ter un espazo, bueno, para quen queira chegarse ali, sentarse e escoitar a mesa ronda. Non será moi longa, tampouco hai que facer cosas moi longas que poida chegar, bueno, pues a decir, bueno, hasta aquí, senón vai ser algo entretido, dinámico, e iso que interesa, que cosas dinámicas e interesantes. Que lle decimos a xente? Que veña, que vaya. Que veña, que non pense que vai a chover. No. Que se chove a primeira hora, escampa rápido e seca rápido. A parte das jaimas, hai suficiente sitio para estar protegido. Sí, que estaremos todo o día, porque de 12 a 8 da tarde dalles tempo de vir a calquera hora, en calquera momento. Temos cafetería, ademais, quero dicir, hai o que como coloquialmente lle chamamos bochinche ali para comer, incluso, o sea, para tomar os cafeciños, todo eso. Bueno, pois eso digo que non é un sitio illado que non, quen queira tamén pode tomar algo. Interesante para os nenos, para as nenas, ou para os pais tamén se queren, que se dará xa empezamos o ano pasado, un cartonciño no que, bueno, digamos que un marcador, non? Así como pases polas diferentes jaimas van ir selando, non? A proba de que asistiches. Un pasaporte científico. Un pasaporte científico, moi ben definido, Roberto, grazas. E se o completas, pois levarás unhas gasaliñeiras a jaima de información e van dar un premio seguro. Hai que ir. Hai que ir. Así que nos animamos, de verdad, nenos, nenas, maiores, isto está pensado dende 0 anos ata 250 anos. O sea, está pensado para todo. E o que non poida vir porque está lonxe ou porque está enfermo e non pode vir, que se conecte. Que vamos a estar na canle de Twitch, que se chama Radio Ría do Burgo, todo seguido, e ali poderán ver pues, todo o que vamos a intentar emitir e que saia ben. Bueno, pues a Vicente Muñoz, a Roberto Garea, moitas grazas a vos, a través de vos a todo o persoal que está detrás, porque non estades só vos, evidentemente, e está os docentes e está tamén o alumnado, que é o máis importante, non? Hai moito traballo, moitos voluntarios, de feito, non hai que dicilo, pero, bueno, hai que dicilo, o noso colexio xa exporta voluntarios para outras feiras, aí o digo, o sea, que temos un personal altamente cualificado. Pois moitas grazas, moita sorte e que non chova. E vémonos o sábado na Cullerciencia. Grazas, Fran.